A presidenta de Portos de Galicia, Susana Lenguas, visitaba o peirao de Portosín para manter unha reunión con representantes da Confraría de Pescadores e abordar con eles o proceso de reordenación dos atraques e parcelas que está a realizar o ente autonómico. A xuntanza serviu tamén para mediar entre ambas partes, unha vez que Portos anunciou que a partir do 1º de outubro comezaría a cobrar pola ocupación do espazo público portuario empregado por cada barco para o depósito das redes. Un feito que indignou os armadores, ao entender que non podían pagar por un servizo que non se daba axeitadamente. Y el acuerdo de las tasas, pues una vez que esté reparado todo y veamos que las condiciones en las que está, pues daremos adelante o no. En principio, el acuerdo que hay es de no pagar, en principio, hasta que las tasas o el suelo esté debidamente marcado, señalizado e protegido las redes. Dende Portos entenden que este proceso de delimitación de zonas supón a ocupación dun espazo público e a prestación dun servizo, polo que lle son de aplicación as tarifas recollidas na Lei de Tasas de Galicia. Hemos tratado de ordenarlas con calma, de acuerdo con ellos y consensuar las parcelas y el momento en que debamos empezar a facturar las tasas que nos obliga la Lei de Tasas de Galicia. O encontro coa titular de Portos serviu tamén para que os representantes da Confraría de Portosín lle trasladaran outras demandas, entre as que se atopa coñecer o estado das obras dos novos pantaláns, na actualidade paralizadas debido a un problema coa empresa constructora. Las obras están paralizadas por un problema de la empresa constructora, con lo cual estamos gestionando la rescisión del contrato, que va a ser larga, porque además no tenemos contacto con ella. Entonces, bueno, estamos tramitando la rescisión. Hasta que no rescindamos el contrato con ella no podemos acometer nuevas obras ni terminar los trabajos. Ou tamén a construción da tan ansiada nave de Redeiras, un proxecto que, segundo o propio alcalde Luís Soujo, habería que retomar en breve. Ese é un proxecto que efectivamente xa se presentou a través dos GAL, donde tamén iba a colaborar o Concello de Porto do Son a través dunha oficina de información turística. Eu creo que é un proxecto moi bonito, un proxecto bastante costoso, que iba casi a $500,000 a través dos GAL financiarían con un máximo de 200.000 euros. E, bueno, eu creo que debemos retomar ese proxecto, estudialo, non sei se ir a esa cuantía tan elevada ou incluso pensar e miralo de cara a ir a varias anualidades, e tamén, pois, eu tamén vexo normal que xa non só polos armadores, sino tamén polas usuarias das redeiras, que ás veces están en situación bastante mala, como pode estar aquí no inverno ou no verán, con moito sol e no inverno con chuvia, pois facer un esforzo, Susana, porque, bueno, pois non é fácil traballar en esta situación, non?